Eses minutos de botar por fora calmaron o voo de Litos. Mais de seguido, as pulsacións do pinche volveron pasar de 150. Polo menos aí no tellado, pois, un tá tranquilo, e nada de molesta. O que pasa é que a auga tampouco chega, é que isto non pode ser. O que non pode ser é que teña que botar 30 segundos auga, esperar 5 minutos. 30 segundos auga, esperar 5 minutos. Vou baixar porque paso de estar aquí arriba parando cada 5 minutos. Pero cando estaba baixando xa vin chegar a Rosa, entonces vaime coitar. Hola. Boas, que tal? Boas. Ui, que caras de ánimo. Sí, a verdade, estamos super felices aquí. Si, nosa se che ve. E logo? De primeiras non sei que pasa aquí, que non hai auga, eu non sei. Ves as obras e non miras se hai auga. Bo, ainda me dice que me ve mal a cara, é que estou enfadado. Este é que me toma o pelo. Bueno, na casa había auga. Que pasa? Na casa, que vas beber un vaso de auga, tendrás que mirar se hai auga para a hidrolimpiadora. E non che chega? Non, vai un minuto e para, teño que esperar 10 minutos. Un minuto e para. A ver, Litos, hai que darlle unha limpeza xeral, básica, para despois colocar a tella, que non vai a quedar así. E, home, reláxate un pouco, porque estamos a luns. Eu non sei como vas a estar Estamos a luz, xoves. por máis por eso, que chegamos aquí e estamos este home máis cheo. Chegou Rosa cun traballador e parecía que levaba eso, que ia traer un pouco de axuda, pero Litos non lle deixou ni falar. E logo Adrián, onde está? Está na casa. Ales ven, trae a furgoneta e dice que marcha. Home, a ver, alguén tiña que traela. El sabus diso, non? Que está liadísimo, salironlle moitos traballos, e eu creo que nunha tempada non vai vir. A verdade é que pasa de todo aquí. Un lanzamento e un fío, ole. Logo outro que está super liado co chollo, ole. A ver, Adrián foi un contratempo, Chamoume pola mañán, levou un golpe no pé, ao primeiro pensou que, bueno, que non iba a ser nada importante, pero vese que rompiu un dedo. Logo outro que está lesionado, ole. Que si un rompe un dedo, que si outro que non vai ver máis. Aquí pasa de todo, increíble. Que si outro que iba a vir a axudar noutra obra tuvo un fillo, que... Fenómenos paranormais en Galicia bonita. Litos, igual estás metendo a pata. Pois estou metendo a pata. O do fillo é este, que sodes uns maleducados, que nin sequera me preguntaches con quen veño. A ver. Vale, el é Matías. Vale, é o reforzo. Estos dos rapaces son como leóns. A ver si no me papan. Matías non pudo vir na outra obra, pero está hoxe aquí, vale? É de Montevideo, De Montevideo, che. Tu sabes. vale? Non fala moito galego, hoxe. O venres, saberás, valo falar moi fluidamente. Sabe facer un poquiño de todo, aínda que principalmente eres pintor. Principalmente, vale, vas a ser unha axuda para Carlos, para a hora de pintar madeiras, darlles... Que bien. Que domo pa min. Bueno, agradeces, Rosa, que pensas en mí despois de tanto tempo. Eu recebo todo e poño a tella ao solo. Ai, Litos, hoxe estás que falas sempre antes de Dende tempo, que chegou. Mañán tes aquí un oficial, vale, para recebar. A ver se é verdad. Bueno, para axudarchele ti non, ti e el, porque vai vir unha persoa con experiencia. Hai que comprar foguetes aí na foguetería. Digo que iba a traer un albanel. Vale. Moi ben. E vai vir unha empresa para colocar a tella. Bueno, estarás contento, Tu coño non? lotería. Eu nada máis teño o rapaz este, que non sabe falar galego. ¿Para qué está la inteligencia artificial? Copia mi voz, hermano. Se aprenderá. E teria que enseñarlle galego ou catalán. Ides estar ben, vai ir ben a obra, de verdad que sí. Eu xa sei que, bueno, sempre vos tendes que esforzar, non vos relaxedes, pero ides ter reforzos. Tamén che digo que o albanel debe ser de Australia, porque dice que nunca encontraron albaneles, debeu ir buscar a Australia ou a Nova Zelanda, sabes? E Fran, que tal, ben? Ben, moi bo rapaz. Dixo que quería facer unha tarta de queixo, sei que moi ben. Bueno, se sabes quere cuidar ben, e vendo-vos co humor que tiñedes hoxe, xa me quedo máis tranquila. Cuidádeme ben a Matías, co que me costou traelo. É que me queira marchar mañán, non, Eu vou facer meu chollo. No quiero saber de leas. Bueno, Bueno, digan comigo, Matías. veña, imos falando. Moi ben. Bueno, por lo menos tocoume o más calmado, que es Carlos. Eu, que vin a sexta, estuve oindo todo o que facía. Si hay que hacer masa, pago más. Si hay que barnizar, barnizo. Si hay que andar con chimpín, pues ando con chimpín. Si hay que pastear, pastéase. O que faga falta, eu farei.